Ola, que tal? Arranca a primeira edición da que será a sección máis disputada de Recuncho Gamer. A sección onde dous xogos similares se baterán en varias categorías para definir cal é o que conta con mellores gráficos, mellor ambientación, máis diversión, máis momentos memorables e máis momentos memorables. Esta é a sección a que só chegan os mellores videoxogos de cada xénero. Isto é o Modo Versus. Oxe número 2 é a chave. Enfróntase dous clásicos de disparos de finais do 90, desos que iban sobre raíz. Nunha esquina por parte de Sega chegan os zombies que tomaron unha especie de Venecia no House of the Dead 2. Por outra banda temos as pelis de acción dos 80 en modo contrarreloxo gracias a Namco co Time Crisis 2. Quen logrará impoñerse? Agora o resolvemos aquí no Recuncho no Modo Versus. Dalle para arriba, eu creo que xa, sí. Comecemos coñecendo un pouco os nosos rivais de hoxe. O House of the Dead 2 é un xogo de disparos sobre raíles de Sega saído en arcade para a placa Naomi en novembro do 98 e que contou con ports para Dreamcast, Windows, Xbox e Wii. Neste caso a historia continúa un ano despois dos sucesos acontecidos no primeiro xogo e tal como tamén pasaba no Resident Evil, se o primeiro estaba ambientado nunha mansión, neste chegamos a unha cidade, Venecia neste caso. Nel poñémonos na pel de dous axentes que van a investigar este gromo zombie en Venecia, onde está a base secreta de operacións de Goldman, o que puxo os cartos para o desastre do primeiro xogo. A ver, a base tan secreta non será cando é o único rañaceos en varios kilómetros a redonda. O moble de arcade constaba dunha única pantalla na que disparaban os dous xogadores e tiña versión en cabina cunha cortina todo para que nos poidesen morder os zombies en intimidade. Time Crisis 2 de Namco saiu un ano antes, no 97. Contaría cunha versión en PlayStation 2. Poñémonos na pel de dous axentes que teñen que evitar que se lance un satélite nuclear que podería levar a dominación mundial de quen teña os seus códigos, mantendo anterior o sistema de pedal para cubrirnos e disparar e o tempo limitado. E ten como particularidade que se xogaba en dúas pantallas, cada unha co punto de vista de cada personaxe que terá por momentos percorridos distintos. Neste modo versus valoraremos a versión arcade de ambos xogos, así que non teremos en conta os modos extras saídos nas versións de consolas. Competirán en 5 categorías como son o apartado visual, as mecánicas, o son, o multixogador e a votación do público. Así que, sen máis dilación, imos coa rolda 1, apartado visual. Neste caso, o House of the Dead aproveita a vantaxe de sair un ano máis tarde e correr nunha placa en teoría máis potente como era a Naomi. E temos un xogo cunhas texturas máis ricas que van desde ambientes venecianos cun toque de terror gótico, pasando por sumidoiros, coliseos e chegando a unha parte máis moderna. En serio, como vai ser iso unha base secreta? Contamos ademais con maior variedade de inimigos. Temos o zombi putrefacto, o zombi moco, o zombi leñador, o zombi motoserreiro, o zombi que vai a crossfit, o zombi boina vermella, o zombi feira medieval, o zombi parkour, o zombi fode chincho, o zombi fode chincho en topless, o zombi nazareno en topless, zombi robot corta xamón que fai cosplay de Cíclope dos X-Men e tamén aparecen outra serie de criaturas non humanoides e destacan os momentos cos xefes, encontros espectaculares e grandes con bonitas e asexantes coreografías. Izquierda, izquierda, derecha, derecha, adelante, detrás, 1, 2, 3. Destacamos tamén os fluidos varios e partículas que brotan tras os nosos disparos. A animación da nosa cámara é un pouco robótica, iso sí, en comparación coa mellor sensación de estar en primeira persoa e dinamismo do Time Crisis 2. O Time Crisis 2 corre no Namco System 23 e cun acabado máis plano e con menor detalle e riqueza nas texturas, así como un deseño de inimigos máis repetitivos. Temos o soldado branco, soldado azul, soldado verde, soldado vermello. Basicamente unha maneira de categorizar canta puntería teñen. Cuidado cos de vermello. Os escenarios lévanos desde tamén unha especie de Venecia, pasando por unha base no bosque que nos subirá a un tren ata unha plataforma petrolífera. Unha variedade que se agradece e que é aproveitada polo xogo que conta cunhas animacións e ritmo que supera o xogo de zombies. A pasaxe en lancha ou o momento do tren da segunda fase dan lugar a momentos dinámicos nos que o xogo destaca gráficamente. Aínda así, a dirección artista e o acabado do xogo de Sega, máis rico e con maior personalidade co xogo de Namco, fai co primeiro punto vaia para The House of the Dead 2. Rolda 2. Mecánicas. As mecánicas do House of the Dead son apuntar e disparar. Fin.
Veña, contamos un poquinho máis. Os inimigos principalmente atacarannos corpo a corpo. Algúns poden que nos lance machetes que podemos desviar se somos quen de acertar cun disparo. Esta mecánica de defensa aplícase tamén aos xefes, que a maioría tiran de que temos que efectuar unha determinada cantidade de dano no seu punto débil para evitar recibir un ataque. Mas temos unha única pistola con 6 balas na recámara. Para recargar basta con apuntar fora da pantalla, non falle disparar. E entre as posibilidades que nos dá o xogo tomaremos distintos camiños en función de algunhas decisións e disparos que fagamos. Especialmente na segunda e terceira fase teremos esta variedade de camiños que se volverán máis homoxéneos cara ao final do xogo. Polo demais, temos un sistema de puntuación ao final de cada nivel que nos permitirá recuperar vidas se fomos quen de salvar os civiles desa fase. O Time Crisis é un bo arcade e por iso busca que se xoguen partidas curtas. Para iso nos apura cun tempo límite para ir pasando cada sección. A vantaxe é que, coa mecánica de agacharse, é máis fácil de evitar que nos golpeen, na teoría. É este sistema do pedal o que lle dá ese toque distintivo fronte ao resto de shooters, e que é todo un acerto. Súmaselle que temos un indicador que nos avisa cando un proxectil vai impactar con nós. Pista, se o inimigo vai de vermello, insistimos, desconfiade. Tamén en momentos puntuais teremos acceso a outras armas, como unha metralleta que lle dá ese toque de variedade. Así que neste apartado, por ese toque persoal e único no xénero, o punto vai para Time Crisis 2. Antes de seguir, se te gusta o que ves aquí e queres botarnos unha man, é tan sinxelo como suscribirte aquí a nosa canal de YouTube e animar a máis xente que é amante dos videoxogos a que o faga. O obxectivo é chegar a 1000, que nos permitirá facer máis cousas. E tamén temos un Patreon, onde por unha pequena cantidade ao mes poderás aparecer nos créditos dos vídeos e tamén poderás participar de outras formas como votar os contidos dos vídeos, participar con audio no podcast e incluso escoller xogo para analizar e comentar nalgúnha das seccións. En calquera caso, graciña xa por estar vendo este vídeo e agora sí, imos coa Rolda 3 son. Ambos xogos contan cun apartado sonoro con fortalezas e debilidades semellantes, pero distínguense por unha moi importante. No apartado das debilidades teríamos as dobraxes. A do House of the Dead ten momentos con oco no podio dos memes, como algunha das frases como ese "non quero morrer". I don't wanna die. My God. Sí, pero ti non rías tanto, Time Crisis, que non vas moito mellor. Silence! You have no idea how perfect our plan is. Ainda así, o House of the Dead, insistimos, é outro nivel. Ponse líder cos monólogos do Goldman no que o actor de dobraxe non sabe se estaba dando un discurso para enardecer o mal ou estaba recitando a lista da compra. People of the AMS, I am Goldman. I'm Muzzy. Big Muzzy. Os efectos de son contundentes en ambos, aínda que respiran mellor na mistura, que é o que os diferencia, de volumen que hai no House of the Dead. E ademais hai máis variación de matices de líquidos polas cualidades dos inimigos. En canto a música, o House of the Dead segue a este lado primeiro misturando temas con toques de rock e órganos barroco-góticos que son xa sinal de identidade da marca. Porén, no Time Crisis en serio, supoñemos que hai música por embaixo, pero tiñan que estar tan atronadores os disparos. Por iso a mistura dicíamos que está regulinchi. Escoitamos a banda sonora por separado a ver que tal. Ben, cumprindo, aínda que igual podríamos dicilo mellor sen ter un pitido no oído despois de tanto disparo. Así que polo sólido da posta e polo extra de potencial do meme nos seus diálogos e dobraxe, o punto vai para The House of the Dead 2. Rolda 4, multixogador. O multixogador do House of the Dead é bastante simple. Ambas personaxes van polo mesmo camiño e cada unha ten o seu número individual de vidas. Normalmente os inimigos que golpeen polo lado esquerda da pantalla golpearán a quen este no porto 1 e pola dereita os golpes se baterán a quen este no porto 2. ¡Nos pegan! O único incentivo é ter unha puntuación individual que podedes comparar ao final de cada capítulo sen maiores repercusións. Incluso hai quen ten xogado este xogo en modo anti-multixogador,
como un dos máis clásicos colaboradores do Recuncho, Javi Casariego, que xogaba el só con 2 pistolas. Porque o 2 ten algo precioso que permite xogar perfectamente con 2 pistolas a vez. Perdón, vou te interrumpir porque tengo que dicir que foi así como coñecín eu a Javi. Porque era un fulano e colle 2 pistolas e empeza pam, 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 pam. En fin, un saludo, Javi. Indo para o Time Crisis, esta sí que é unha das bazas fortes do xogo. Como dicíamos, o moble do Time Crisis conta con 2 pantallas nas que en cada unha seguimos a cada unha das personaxes polo seu percorrido co seu propio punto de vista, así que é normal que por momentos puntais compartamos un punto de vista semellante, pero noutras teremos distintos ángulos e oportunidades de tiro sobre xefes ou rutas distintas. E moitas veces podemos ver ao noso compañeiro desde outro punto intentando axudar, facendo neste caso unha experiencia máis inmersiva que ademais nos dá esa rexogabilidade podendo cambiar a outra personaxe. Así que polo novedoso e ben posto en práctica da proposta de Namco, o punto neste caso claramente vai para Time Crisis 2. Rolda 5, valoración do público. Imos coa categoría definitiva, e tal como está a cousa, quen gañe esta, gañou. Neste caso é unha carta sorpresa, xa que fixemos esta enquisa o 10 de novembro de 2022. Sí, cousas que fomos deixando. Toma un escrutinio lento. Os resultados como quedan? Deixanos que fai que o modo versus vaya para The House of the Dead 2. Así que gañador nesta primeira ronda, House of the Dead 2. Parabéns, zombies, varios xentes. Está dependentes en @recunchogamer en Instagram e Twitter porque poderes seguir participando desta maneira en vindeiros vídeos e sexa como for, estamos a falar de 2 grandes xogos que se tedes oportunidade de probalos, facedio, aínda que haxa que bucear ata a xeración da PlayStation 2 ou da Wii. En pocas semanas chegará un novo modo versus, o Super Mario Bros. Wonder contra Sonic Superstar, o Aladdin da Mega Drive contra Aladdin da Super Nintendo. Suscríbete ao canal de Recuncho para estar ao corrente cando chega este vídeo, e se pasas polo noso Patreon e colaboras, poderás dicir cales son eses novos contidos no modo versus e outras seccións. Mentres tanto, vémonos no próximo vídeo. Saúdos de Iago Gordillo e coidadevos.